Imagino que a ti tamén che pasa ás veces que pensas que poderías disfrutar toda a vida con estas pequeniñas cousas. Estou pensando nas florecillas del campo. Estou pensando en disfrutar dos inventos de meu pai. Estou pensando en darlle unha patada ao balón que está por aí perdido. Pero, lamentablemente, chega a chamada do deber. O que me está reclamando o sentido do deber hoxe é que calce as botas e que me bote a andar. As etapas da viaxe que vou facer son as seguintes. O primeiro, a revisión dos cultivos, dos morrales, a ver se a bichería non fixo moita mella neles. A segunda etapa será a través do monte. Teremos que ver eses montóns de leña que se están apilando como combustible fantástico para probablemente que volva a arder todo polo verán, se non hai que non remedie. E finalmente quero que vexas un extraño artiluxo que instalaron ao pé do río, que ven a ser algo así como a medio camiño entre unha fosa séptica e unha mini depuradora. Tampouco importa moito concretar o que é en realidade porque, por suposto, non está funcionando. O que si lamento é que para a construcción deste cachivache houbera que excavar unha zanxa de 10 metros de ancho levando por diante todo o que había.